Dúas destacadas científicas participarán na novena xornada de Muller e Ciencia que se desenvolverá este sábado a partir das 6 da tarde no auditorio do Museo Valle-Inclán da Pobra. A primeira en intervir será a doutora en Ciencias da Actividade Física e o Deporte, Cristina López Villar, que abordará a actividade física nas mulleres. Esta iniciativa xorde da necesidade de seguir sumando esforzos para visibilizar, poñer en valor e fortalecer a figura da muller no eido da ciencia. Cremos que este ano eliximos dous temas que poden ser moi interesantes e que están moi de actualidade, como é o deporte e a actividade física nas mulleres e os microplásticos. Dúas relatoras de eidos científicos moi dispares, pero que teñen unha traxectoria moi sólida e profesional. A primeira delas é Cristina López Villar, que vai nos a falar o que non nos contaron sobre a actividade física das mulleres. Tomará yo relevo a doutora en química Gloria Pena Uris, que disertará sobre os microplásticos. Nesta ocasión, Gloria Pena Uris venos falar da importancia dos microplásticos. Da importancia dos microplásticos na sociedade actual e como se recoñece que sí que é certo que é un material imprescindible, pero que se debe controlar o seu uso debido á contaminación que se produce unha vez entra na cadea alimentaria. O Concello pon a disposición das asistentes un obradoiro de conciliación no que poderán deixar os cativos mentres dure a xornada. Será preciso inscribirse previamente a través do Departamento de Igualdade.